O presidente das confrarías galegas remarca a importancia de que a Unión Europea recoñeza os pósitos como organizacións de produtores pesqueiros. Isto podería axudar as entidades que están a ter problemas económicos, como Cabo de Cruz ou a Pobra, ou poder optar a máis axudas europeas. As confrarías e os seus representantes levan tempo demandando que a Unión Europea recoñece estas entidades como organizacións de produtores pesqueiros, ou PPs. O presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez, afirma que están a traballar para conseguir este obxectivo. Levamos, desde a Federación Gallega tamén se levamos anos intentando que se nos reconozca, que se reconozcan as cofradías como a organización de produtores ou como o PES, que en si son facemos as mesmas funcións, incluso somos moito máis completas, pero bueno, vemos como nos outros Estados miembros este modelo de gestión xa non se leva, o único sitio o único país ou Estado miembro da Comunidade Europea que sí que ten cofradías sigue sendo España. Entón, claro, o que se intenta é que se desaparesen as cofradías e que todo o mundo faga a organización de produtores. En estes momentos non todo o mundo pode facer unha organización de produtores, porque hai que reunir uns requisitos que moitas das cofradías pequenas dos puertos gallegos, principalmente dos puertos gallegos, que nós temos 63 cofradías, pois non cumplirían os requisitos. Polo que terían que xuntarse entre sí para poder dar o paso. Pérez non ve motivos para que a Unión Europea non recoñeza as confrarías como OPPs e destaca a súa historia e identidade propias. Eso é que é unha das cousas que nós non entendemos, non? Por que motivo non se fai ese reconocimiento, sabendo que traballamos da mesma maneira, ou incluso mellor, porque temos gestión, temos cogestión, temos comercialización, que se cada moitas veces que non teñen, non? Entón, claro, a parte da cantidade de número de socios que pode ter unha cofradía, como ten a nosa, que ten 500, outras que teñen 600, hasta 800, como ten Noia, ou outra ten, a parte de que fajan unha OP paralela pois, ás cofradías, pois non é o mismo, non? O que pasa que, bueno, pois, seguiremos intentando a que se nos reconoza como organización de produtores. Ademais, este recoñecemento podería axudar a impulsar as confrarías que actualmente están a sufrir problemas económicos, como o caso de Cabo de Cruz ou Pobra, xa que poderían acceder a máis axudas europeas. É unha gran axuda, non? Unha gran axuda porque, bueno, agora sabemos que hai moitos estatutos como na nosa administración en Calleja, en outros momentos, todas as axudas que veñen, a maioría son por mínimis. Agora mesmo tamén a Deputación de Coruña, pois no mesmo momento, o principalmente na de Coruña, estás metendo tamén todas as axudas por mínimis. Entón non tes esa opción a ter esas axudas cada ano, non? Terías un ano sí, e outro ano non, ou que puderas, según a cantidad que puderas. A Federación Galega de Confrarías leva anos solicitando este recoñecemento sen obter a acollida necesaria en Europa. O cambio de comisario de pesca que ostenta agora Costas Cádiz deu esperanzas ao sector, pero vemos que iso está da forma que se regula, que se traballa en Bruxelas, non é o mesmo que en outras administracións, non? Entonces, aínda que o comisario teña a idea de facelo, o que non encontramos xeito é que a DGMARE, que é que máis se está metendo en isto, pois a DGMARE pois non estea pola labor de axudarnos, non? Se non está poñendo moito máis restriccións, se está mirando moito máis ao tema ecológico e non ao socioeconómico, e, bueno, aí é onde temos os problemas para poder funcionar correctamente. Os profesionais seguirán traballando para conseguir que as confrarías sexan recoñecidas como OPPs na Unión Europea.